Moi bo día a todos e a todas. Gracias, como cada día que celebramos Xunta de Goberno, por asistir a esta rolda de prensa na que pretendemos informar dos asuntos máis destacados que vimos de aprobar. E por iso quero empezar anunciándolles a adxudicación dunha obra moi importante para seguir mellorando a rede de estradas da Deputación de Lugo e, polo tanto, a mobilidade dos veciños e veciñas desta provincia. Na Xunta de Goberno acabamos de adxudicar por un importe de case 176.000 euros a rehabilitación do firme da estrada LUP 5811 que conecta o Torno con Gorgonzo, no concello de Saviñao. En concreto, estas obras o que inclúen é a mellora do espreto de 4 primeiros quilómetros desta vía e van a consistir na reapertura de cunetas, de pavimentación e de sinalización. Resultou adxudicataria a empresa Cevisa Vías e Obras SL e o prazo co que contan para executar son 9 meses. Esta é unha actuación importante, máis alá do seu custe económico, porque esta estrada, a LUP 5811, é a vía que vertebra as comunicacións con boa parte no norte do concello do Saviñao. Polo tanto, é importante para estes veciños e veciñas, pero tamén para calquera persoa que teña que desplazarse por esta zona da provincia de Lugo. E aparte deste punto, tamén sacamos adiante dous contratos importantes para o correcto funcionamento, neste caso da granxa Galloso Castro, que, como saben, é propiedade da Deputación de Lugo. Por unha banda, aprobamos a adxudicación da suministración do material de cama para o gando da granxa. Resultou adxudicataria a empresa Galical Cales e Carbonos Agrícolas SL, cun prezo que será unitario de 53,7 euros por tonelada e un tope orzamentario de 21.450 euros. Neste caso, o contrato vai a ter a duración dun ano, prorrogable por anualidades ata un máximo de 3. E tamén, e por outra banda, en relación coa granxa Galloso Castro, vimos de aprobar a convocatoria dun procedimento de concorrencia pública para a venda do leite producindo nas instalacións provinciais. Trátase dun procedimento para poder adxudicar mediante concurso a recollida e venda do leite que se produce durante un ano e de acordo coa normativa do paquete lácteo. Son algo máis de 350.000 litros ao ano que o comprador deberá recoller nas instalacións da granxa en Castro de Riberas de Lea en días alternos e o pago realizarase mensualmente e o contrato terá unha duración dun ano prorrogable por outro máis ata un máximo de 5. Para adxudicar, pois vanse a ter en conta cuestións como prezo, o compromiso do adxudicatario, que deberá facer unha doazón como mínimo do 5% da cantidade de leite producido ao Banco de Alimentos ou a favor de comedores sociais dentro do territorio da provincia de Lugo para a súa distribución posterior entre persoas e familias que o precisen. Polo tanto, neste caso, ademais de facer unha fonte de ingresos para sufragar gastos desta granxa, que, como saben, presta servicio a nivel investigación e tamén para todos os gandeiros, pois cumpliríamos cunha parte de labor social que tamén é importante. E para rematar xa, nesta Xunta de Goberno, aprobamos a colaboración da Deputación de Lugo con diferentes concellos e entidades por un importe de case 280.000 euros. Falamos, por exemplo, de 30.000 euros co Concello de Lugo para o desenvolvemento das festas do San Froilán deste ano. Tamén co Concello de Muras na organización da Feira do Mel de Montaña con un importe de 6.150 euros. 90.000 euros se achegaron para colaborar co Concello de Xermade na reparación dunha estrada en Rebuxentos, nunha obra que ten un custe total de máis de 115.000. Trátase, neste caso, no de Xermade, dunha vía que está na zona de afectación das estradas provinciais LUP 7001 e a LUP 7003, que unen os principais servicios da parroquia de Piñeiro, porque son os que conectan coa antiga Escola Unitaria de Ladrela, actualmente está funcionando como local social da Asociación de Veciños, a igrexa e o cementerio parroquial.
e vaise arranxar a capa de rodadura deste vial nun tramo de 1.530 metros, unha actuación importante porque esta estrada está deteriorada a nivel superficial pero tamén estructural. Temos para estes traballos un prazo de execución de 2 meses. E aprobamos tamén na Xunta de Goberno a colaboración da Deputación de Lugo co Consorcio de Turismo Ribeira Sacra, polo tanto, cos concellos do sur da provincia, para desenvolver o Plan de Sostenibilidade Turística nas anualidades 2021 e 2022, por un importe de 81.000 euros. Este plan é dos concedidos polo Ministerio de Turismo do Goberno Central e ten por obxectivo financiar diferentes investimentos que van a supor unha mellora dos servizos turísticos do sur da provincia e facelo a máis de un xeito integral. Estamos falando de actuacións importantes para o desenvolvemento turístico, xa que contamos coas melloras para a mobilidade, con fomentar o transporte sostible, con apostar polas rutas vinícolas e de sendeirismo, recuperando espazos naturais e tamén con accións formativas. En total, este plan está composto por 38 liñas de actuación que se van a abordar nas vindeiras anualidades. De aí o interés da Deputación de Lugo para impulsar con 81.000 euros este plan de turismo sostible para a Ribeira Sacra e complementar así a parte de financiación que lle corresponde aos concellos. Tamén sacamos adiante, noutro orden de cuestións, unha colaboración coa Fundación Agroalimentaria Galega para financiar os gastos que se derivan dunha actuación que pretende axudar nas necesidades básicas do sector agrogandeiro en Galicia, concretamente aquelas en relación coa modernización de sectores tradicionais, a xeración de produtos e servizos innovadores, a introducción de novas tecnoloxías ou a diversificación da alimentación galega e o seu posicionamento internacional, é dicir, poder poñer no mapa mundial os produtos de grande calidade que temos na nosa provincia en Galicia. Unhas necesidades que fan necesario que unha entidade motor que posibilite a posta en marcha dun cambio de proxectos que redunden a posteriori en beneficio das pequenas e medianas empresas, a maior parte delas ubicadas no rural e coas que estamos comprometidos para o seu desenvolvemento presente, pero tamén para que se consoliden no futuro. En total, neste caso, vamos a aportar 16.300 euros. E xa, para rematar, dicirvos que levamos tamén a aprobación dunha colaboración coa Asociación de Amigos de Manuel Jorge en Chantada para sufragar gastos derivados da adquisición dun inmoble para a Casa Museo Manuel Jorge na anualidade 2001 por un importe de 40.000 euros. Como saben, esta Deputación está implicada dende fai anos na recuperación da figura de Manuel Jorge como artista galego e chantadino. Foron varias as actuacións que se levaron a cabo, pasando por exposicións recoñecidas de obra deste autor, e agora pois se consolida tamén esta colaboración con esa aportación de 40.000 euros para contribuir á adquisición dun inmoble para a Casa Museo deste autor de Manuel Jorge e facelo ademais no Concello de Chantada. E pola miña banda, pois nada máis, quedo a vosa disposición para solventar calquera dúbida ou pregunta que poda aclarar. Non? Bueno, pois moitas gracias por vir un día máis, boas festas de Nadal e de corazón un saudable 2022. Gracias.